Dase comezo á sesión extraordinaria do Pleno da Corporación de data 13 de novembro de 2018. Señor secretario, ten a palabra. Punto único, continuación dos asuntos pendentes do Pleno Ordinario anterior de data 30 de outubro de 2018. Ben, como saben, no Pleno Ordinario do mes de outubro houbo 3 mocións de urxencia presentadas as 3 polo mesmo tema do pasatempo, presentadas por Betanzos Novo, BNG e Partido Popular. E ás 12 da noite, dende Secretaría, se nos indicou que debía rematar o pleno, aínda que si se permitiu a votación, pero xa nese momento quedamos en convocar unha sesión extraordinaria para rematar o debate iniciado nese pleno. Tiña a palabra naquel momento, estaba iniciando a segunda intervención o voceiro de Betanzos Novo. Continuamos nese punto e daquela o voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Moitas gracias. O actual estado de degradación do pasatempo, con a destrucción de 80% dos xardíns históricos e os últimos derrubes producidos nestes meses, son o resultado evidente de máis de 35 anos de pésima xestión dos gobernos do Concello de Betanzos, principalmente, pero tamén da xestión da Xunta de Galicia e, en algunha medida tamén, da Deputación Provincial. Dos gobernos municipais porque recalificaron os terreos do pasatempo, pasando de solo rústico a solo urbanizable, supeditando deste modo os intereses xerais da cidade aos intereses particulares da especulación inmobiliaria. Porque impulsaron a urbanización e edificación na parte baixa do pasatempo, destruindo de modo irreversible máis do 80% dos xardíns históricos. Porque realizaron varias intervencións desafortunadas na parte alta e, ademais, con un alto coste para o horario municipal que sostemos entre todas as veciñas. Porque logo destas cuestionadas intervencións abandonouse o mantemento e conservación do pasatempo, incumprindo os deberes que lle corresponden segundo a lei. E porque non cumpriu os mandatos do Pleno da Corporación que instaron en reiteradas ocasións ao Goberno municipal a levar a cabo as intervencións de emerxencia necesarias para evitar novos danos aos valores do pasatempo. Pero tamén colaborou en isto a Xunta de Galicia, puxo o seu grao de arega, porque paralizou o procedemento de declaración de ben de interese cultural desde o ano 1981 ata este ano 2018. Porque non exerceu as súas potestades de control e tutela do patrimonio cultural, a pesares de coñecer o estado de perigo de colapso do pasatempo. Porque non prestou de modo efectivo ao Concello de Betanzos a colaboración que precisábamos para restaurar o pasatempo e agora ameaza con redactar directamente o proxecto de rehabilitación prescindindo do Concello. E tamén, como dicía, a Deputación Provincial que leva 2 anos ou máis anunciando un convenio de colaboración para financiar a restauración do pasatempo, pero que non se materializou a axuda anunciada a bombo e platillo. O último episodio, o derrubamento do templete no estanque do Retiro, é consecuencia, ademais de todo isto, das chapuzas do goberno local. O goberno municipal coñecía perfectamente o mal estado de conservación do pasatempo, coñecía o risco de colapso, coñecía a debilidade do sistema construtivo e tiña o antecedente de derrubamentos anteriores no estanque da gruta. E a pesares disto, levou a cabo as labores de baleirado de agua do estanque, levou a cabo unha intervención sen un estudio técnico previo que determinase os posibles efectos desta actuación, incumprindo deste xeito o mandato da corporación e o mandato da Lei de Patrimonio que exixe un estudio, unha memoria técnica para calquera intervención. Levou estas labores, ademais, sen nomear ao técnico responsable de dirixir os traballos e non solicitou a autorización preceptiva da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. A pregunta é, quen tomou esta decisión de prescindir do proxecto de intervención, de prescindir do nomeamento do técnico director da intervención, de prescindir da preceptiva autorización da Xunta? Que concelleiro tomou esa decisión para levar a cabo esta intervención? Entre todos os grupos políticos da actual corporación alcanzamos un importante grau de consenso sobre 3 cuestións esenciais.
impulsar a declaración de ben de interese cultural do pasatempo, por razón dos valores artísticos, históricos, arquitectónicos, arqueolóxicos, etnolóxicos, antropolóxicos e científico-técnicos, adoptar con carácter urxente e inmediato todas as medidas que fosen necesarias para evitar novos danos e novos derrubamentos e deterioros irreversibles nos valores do pasatempo, e, por último, impulsar a restauración integral e a posta en valor do pasatempo en colaboración coa Xunta de Galicia e Deputación Provincial. Sen embargo, o Goberno Municipal, durante todo este mandato, incumpriu todos os acordos e todos os mandatos recibidos do Pleno da Corporación por unanimidade. Non realizou o estudio ou memoria técnica para determinar que medidas eran necesarias con carácter urxente, o que levou a que se produciran 2 derrubamentos importantes nos últimos anos, nas zonas dos estanques. Non contratou a redacción do proxecto técnico para restaurar integralmente o pasatempo, a pesares de contar cunha partida específica nos orzamentos prorrogados dos anos anteriores. E non asinou o convenio de colaboración coa Deputación Provincial tantas veces anunciado. Como decía don Carlos, a historia se repite 2 veces. A primeira vez como traxedia e a segunda como unha farsa. Durante os últimos anos, o Goberno Municipal manifestaba que os proxectos de intervención e restauración do pasatempo iban a ser ou debían ser elaborados pola Xunta, dado que se trataba de un ben de interese cultural. A Xunta, pola súa parte, manifestaba que os proxectos debían ser elaborados polo Concello, que era a súa obriga como propietario do pasatempo. E a Deputación Provincial anunciaba a súa disposición a financiar as obras, pero dicía que non tiña competencias para intervir no pasatempo. O resultado foi a traxedia que todos coñecemos, a degradación do pasatempo. Agora, o Goberno Municipal manifesta que vai redactar os proxectos de intervención con ou sen axuda. A Xunta anuncia unha especie de ultimátum ao Goberno Municipal e amenaza con pasar a intervención directa ante a pasividade do Goberno local. A Deputación Provincial, sección BNG, anuncia que pasará a intervención directa no pasatempo ante a desidia municipal. A Deputación Provincial, sección PSOE, anuncia a súa colaboración e total apoio ao Goberno Municipal. O resultado disto é unha farsa. Serán capaces de chegar a un acordo responsable todos os gobernos, municipal, xunta e provinciais, para evitar o colapso e novos derrubamentos? Ou prevalecerá esa estrategia de culpar aos outros e non exercer as competencias e responsabilidades propias? Que administración finalmente é a que vai a afrontar a redacción dos proxectos de intervención ante tanto anuncio contradictorio? Desta volta, o Goberno Municipal nomeará, por fin, un técnico responsable de dirección técnica de todos os traballos de intervención que se realicen, ou vai a prescindir do nomeamento dun técnico para seguir eludindo responsabilidades? Vai a encargar un estudio técnico que analice os posibles efectos e consecuencias de futuras actuacións como a que está prevista na pasarela do pasatempo? Ou vai a seguir facendo como fixo ata agora? Vai a solicitar autorización autonómica antes de realizar calquera tipo de intervención, por mínima que esta sexa no pasatempo? Ou volverá a prescindir desta autorización cando lle pareza? Vai a contratar os traballos de elaboración do proxecto de restauración integral do pasatempo? En que prazo está prevista a licitación? Vai a asinar o anunciado convenio de colaboración coa Deputación Provincial sen máis excusas nin dilacións? Máis nada por agora. Ben, seguimos co orde da presentación das mocións. Ten a palabra o voceiro do BNG. Gracias, señora alcaldesa. Ben, digamos que eu teño unha casa a caer e o veciño, porque non lle bote auga dentro, porque temos unha mediana en común, está disposto a axudarme coa reforma, con ese tellado que filtra. Pero eu non fago o proxecto, non pido a licenza para obrar na miña casa, e vense abaixo o tellado. E ainda así o veciño insiste, pola conta que lle ten, en que non lle chova na súa casa, en me poñer o tellado. Pero eu, mentres tanto, estou a pedir un crédito para comprarme un Ferrari. Ben, esta imaxe que lles propoño, trasladando, como se escriben hoxe títulos deses libros, a historia do pasatempo para dummies, non? O propietario da casa é o Concello, o veciño que paga a obra é a Deputación Provincial, a casa a caer o pasatempo e o Ferrari o paseo do Mandeo, non? Ou calquera outro gasto luxoso e totalmente prescindível alleo ás necesidades da cidade. Xa digo, esta é a historia
do pasatempo para dummies, como se escriben agora os libros, e a verdade é que desde setembro do ano 16, van 2 anos longos por medio, pois neste asunto as betanceiras padecemos 2 anos perdidos. Os anos no que desde o noso grupo fixemos canto tivemos na nosa man para tratar de reverter a situación do parque, presionar o goberno local, que é quen podía facelo, para contratar o proxecto de rehabilitación, emendar os orzamentos municipais e os orzamentos da Xunta para ter fondos cos que afrontar a obra de rehabilitación, e máis recentemente lograr que a Xunta poña por escrito por vez primeira cal é exactamente o seu compromiso con respecto ao pasatempo, coa proposición non de lei aprobada hai semana e pico no Parlamento de Galiza, e diante do derrubamento do propio parque, esa intervención directa para consolidar o parque desde a Deputación Provincial, para salvalo da ruína definitiva. Son solucións, non é a solución, pero son pequenos pasos cara a solución, que desde logo confrontan ou contrastan con anuncios. O goberno local, no entanto, en todo este tempo, pois xa digo, no 2016 nos anunciou un proxecto que logo resultou que non tiña, despois este bucle espazo-temporal con onde vai o proxecto, ou cousas feitos certos tanxíveis como que aínda o día 5 de outubro era cando solicitaba formalmente iniciar os trámites para asinar o convenio coa Deputación para facer uso duns cartos que a Deputación dispuxo para rehabilitar o pasatempo o pasado mes de marzo. Estamos en novembro. Pero claro, o goberno local non tiña tempo para mandar os papeles que facía falta para isto a Deputación e o tivo parado. A culpa levará a burocracia, a culpa levarán os trámites administrativos que son longuísimos, Dios dea quen botar a culpa, que se di coloquialmente, non? Fronte a isto, insisto, nós, cun concelleiro 17 e a representación que temos, obviamente, fixemos canto tiñamos na nosa man. Conseguir que a Deputación actúe directamente para evitar o risco de ruína ou forzar ese acordo do Parlamento forzando a Xunta, non? Porque hai unha cuestión que saleu tamén nese debate parlamentar e que non é baladí. Desde 1986 o pasatempo é unha propiedade municipal e obviamente a responsabilidade primeira de mantelo, conservalo, telo en pé, en ornato, en hixiene e, a altura do que é, en definitiva, pois obviamente en primeiro lugar é municipal. Nós temos pedido neste pleno varias veces, mesmo emendando orzamentos municipais, cartos para obrar no pasatempo. Votouse en contra 2 veces nesta sala da alegación que presentábamos para ter fondos de investimento no pasatempo, mas non quero profundizar niso, non quero afondar, porque creo que chegado a este punto que se trata de tirar para adiante e propor e construir, non? Mas, obviamente, teño que traer a colación, a prioridade primeira deste goberno e demais grupos que apoiaron o investimento para investir no pasatempo foi rehabilitar unha pasarela con 270 e pico mil, 280.000 euros, números redondos, unha pasarela para entrar a un parque que está a caer. Empezar a casa polo tellado, en definitiva, non? Entón, seguimos no tema de sempre. De feito, parece que aquí hai quen actúa movido únicamente en base a sucesos, non? E, insisto, até o momento en que se produce o derrubamento do relevo do barco de vapor do estanque do Retiro, a prioridade do goberno local era licitar, iniciar a contratación desa obra, desa pasarela. Cando está por ver que Patrimonio mire con vos ollos que siga a existir esa pasarela descargando o peso dun descarga e demais. Nós, xa digo, fixemos o que puidemos e, de feito, a proposición non de lei que se debatiu hai semana e pico era de outubro, moito antes do derrubo, porque é un tema que nos preocupa de fondo e que levamos, xa se dixo tamén en outras intervencións, moitos anos demandando e propoñendo poñer solución aos problemas estruturais que ten o pasatempo, precisamente a causa da desatención, en primeiro lugar, por parte do goberno local. E hai quen pode acreditar deste traballo continuado ao longo do ano e dos anos en esta cuestión, e demais, quero dicir, porque temos un traballo
de ter presentado alegacións para mellorar a protección do pasatempo e demais, mentre o goberno, casualmente, alegaba para reducir o ámbito de protección do Parque do Pasatempo na eventual declaración de Vic, e todo iso, xa digo, eso non quero me estender máis na cuestión, pero bueno, quero dicir que ao que se ve, nós tiñamos unha preocupación de fondo polo patrimonio, pola conservación, e o goberno se movía por outras preocupacións que non eran exactamente esa, non? Quero dicir con isto, nós vamos seguir facendo o que teñamos na nosa man, e está visto que forzalos a actuar, tanto o goberno municipal do PSOE como o goberno galego do PP, pois está visto que a única maneira de que movan peza nesta partida folclar para o futuro de Betanzos, non? E honestamente encantaríanos que se pudera cooperar en lugar de competir, gustaríanos ter un acordo unánime e, sobre todo, gustaríanos ver un traballo decidido por salvar o noso patrimonio. Nós estamos convencidas de que o patrimonio é precisamente a oportunidade de futuro, o maior recurso, o maior activo que ten unha cidade como Betanzos, e nos encantaría, de corazón o digo, ver esa vontade de acordo e esa actuación decidida. Pero para iso terían que mudar, en primeiro lugar, as formas, as actitudes. Tería que ser transparente o goberno, tería que non lle mentir a veciñanza en cousas tan simples e fáciles de contrastar como cando se producen os sucesos que se producen, tería que comunicar realmente o que hai, tería que deixar de contar medias verdades que non deixan de ser, como di a frase popular, medias mentiras, e tería que deixarse de vender promesas etéreas que non teñen pés nin corpo tanxível. Nós, insisto, creemos que o patrimonio é o noso ben máis prezado, é a oportunidade de ter futuro esta cidade e só por iso, precisamente, pedimos que estean no tempo que lles queda á altura dese patrimonio que herdamos e da veciñanza, porque non merece este circo, este espectáculo e, sobre todo, as mentiras que contaron con este tema. Máis nada, moitas grazas. Voceiro do Partido Popular ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bien, le doy la razón al portavoz nacionalista en una frase que acaba de decir. Tienen que cambiar las formas y la actitud. Y sobre todo visto lo que sucedió, sobre todo ahora entre pleno y pleno y también con anterioridad. Ese pleno extraordinario que hoy estamos continuando, pues obviamente empezó en su inicio con estas 3 mociones de urgencia y cuyo motivo era esclarecer y llegar a tener más información sobre lo sucedido con este derrumbe que hace un par de semanas sucedió en el Pasatempo. Hubo una primera intervención por parte del portavoz socialista y no se aclaró pues, la gran mayoría de las cuestiones que el resto de grupos que presentábamos mociones de urgencia habíamos planteado, y evidentemente, por una parte, a esa primera cuestión, que es aclarar y contestar a aquellas preguntas, a aquellas cuestiones que nosotros hicimos, tanto este grupo como el resto de grupos, en las mociones que presentaban, y una segunda cuestión que es también, y dado lo sucedido entre el pleno ordinario y este pleno extraordinario que estamos celebrando, de aclarar ciertas actuaciones que tienen que ver con esas formas y esa actitud que les recriminaba el portavoz nacionalista. Mire, y voy a empezar desde un principio con este tema. Mire, diciembre del año 2006, el plan parcial del Pasatiempo incluye 200 pisos. Se levantarán entre 150 y 200 viviendas. Por fin se ve la luz al final del túnel, dicho por el gobierno municipal en aquel momento, gobierno socialista, ya que ha sido posible desbloquear este proyecto que había sido archivado en los despachos de la Junta del PP. Evidentemente, por algo estaban archivados. Y lo consiguen desbloquear para llevar a cabo una serie de construcciones urbanísticas en lo que era el plan parcial que también afectaba. Hablamos del año 2006. Les recuerdo quién gobernaba. En el Concello ustedes y en la Xunta ustedes. Seguramente por eso consiguieron desbloquearlo. Es más, 2006. Le recuerdo, señora alcaldesa, que tanto usted como también el portavoz, el señor Vázquez Lorenzo y concejal de Obras, también estaban y formaban parte de aquel gobierno. Pero continúo, miren. Pleno del 25 de octubre de 2011. Traigo además el acta de la sesión plenaria. Una propuesta, que bien lo saben ustedes, quizás hay grupos aquí que no estaban en aquel momento y lo desconocen, pero miren. Propuesta del Partido Popular para declaración del BIC Pasatiempo. Por unanimidade o asunto queda sobre a mesa obxecto de que se emita informe que aclare as dúbidas presentadas. Es cierto que había una serie de dúbidas y queda, esa propuesta que hizo el Partido Popular, queda encima de la mesa para que se nos acompañe de un informe. Hay un informe por una empresa externa
Es curioso tamén, con unha conclusión: por todo o anterior, sen diminuir a valoración patrimonial do Parque do Pasatempo actualmente existente, compre constatar a perda de integridade do ben patrimonial, o seu carácter parcial en relación ao original, dado que o obxectivo último que se persegue é a protección e revalorización do pasatempo. Estímase que a decisión sobre unha hipotética declaración BIC deberá pospoñerse aos resultados das determinacións do Plan Xeral de Ordenación Municipal que resolva definitivamente a complexa situación urbanística. Y en aquel momento ya decíamos que nos resultaba curioso que, habiendo un ayuntamiento, dos arquitectos, dos aparejadores, tengan que encargar este informe a la empresa externa que, si no me equivoco, en aquel momento estaba redactando el plan general. Y seguimos. 20 de septiembre del 2011. El Partido Popular pide que se concluya la declaración BIC del pasatiempo. 20 de septiembre del 2011. 22 de septiembre del 2011. El PP quiere que el pasatiempo sea declarado bien de interés cultural. Se hace referencia a la famosa instancia que se hace en 1981 y el Ministerio de Cultura, en aquel momento sabe que no estaban conformadas aún las comunidades autónomas, era responsabilidad este tema también del Ministerio de Cultura, ordena a la Administración Municipal continuar con la tramitación del expediente de acuerdo con las disposiciones en vigor en aquel momento, año 1981. Pleno del 29 de noviembre del 2011, el acta también de la sesión plenaria, y se presenta un nuevo informe. O Pleno, por unanimidade, acorda instar a Xunta de Galicia á declaración de Vic como xardín histórico do Parque do Pasatempo, debéndose presentar unha proposta de ámbito motivada técnicamente. Repito, 29 de noviembre de 2011, aprobado por unanimidad por el Pleno de la Corporación Municipal de Betanzos. Viene un informe acompañado con unha conclusión final que dice que do informe da oficina do plan podería deducirse a imposibilidade de aplicar a declaración. Como antes sinalou, o expediente pode ser iniciado a instancia do Concello, tal solicitude podería acompañarse dunha proposta de ámbito motivada, estudada, pero en último caso, como se viu, será o informe dos órganos consultivos os que establezcan o correspondente criterio no expediente de incoación do BIC. Probablemente, iso orixine que o órgano competente poida establecer distintas proteccións. Bien acompañado, para iniciar este procedimiento, viene acompañado dun informe jurídico, que yo no digo que tenga que venir o no del informe jurídico, o que no tenga que estar el informe jurídico, probablemente. Lo normal hubiese sido que esa propuesta que habíamos hecho y que había sido aprobado por unanimidad viniera acompañada de un informe técnico elaborado precisamente por los técnicos correspondientes que existen en urbanismo en el Ayuntamiento de Betanzos, y no solo un informe jurídico. Y continúo. 18 de abril de 2012. El Partido Popular pide al alcalde y gobierno municipal más voluntad y compromiso con o pasatempo. 27 de septiembre del 2012. Se insta al gobierno local a recuperar la fuente de las 4 estaciones e iniciar el procedimiento de declaración BIC. 6 de noviembre de 2012. Se traslada al Concello las quejas vecinales por el estado de abandono del pasatiempo y se insta de nuevo a iniciar lo aprobado en sesión plenaria en declaración BIC. 20 de marzo del 2013. Después de 15 meses, el gobierno local no ha iniciado el expediente para declarar el pasatiempo como bien de interés cultural, en referencia a lo aprobado en pleno en 2 ocasiones. 21 de marzo del 2013. La protección del pasatiempo se tramitará a través del plan general. El gobierno municipal descarta solicitar antes a la Xunta su declaración con BIC. 7 de diciembre del 2013. El Partido Popular de Betanzos se muestra crítico con la última actuación del alcalde, y sigo leyendo. Cuando el Partido Popular presentó la moción en el que solicitaba declarar el Parque do Pasatempo como BIC, bien de interés cultural, el acuerdo fue votado favorablemente por todos los grupos municipales, pero a los pocos días el gobierno local declaraba y manifestaba en diferentes medios de comunicación que su plan era hacer lo contrario de lo que había votado. Viene reflejado en medios de comunicación que ustedes sacaron en aquellas fechas. 26 de marzo del 2014, el Partido Socialista vota sistemáticamente en el Pleno a favor de acuerdos que no piensan cumplir. Esto ya no lo decimos solo nosotros, creo que ya más grupos lo han dicho a lo largo de este mandato aquí. Ejemplos claros, por ejemplo, el inicio del expediente para convertir en BIC el pasatiempo. 22 de septiembre del 16. La Diputación estudia el proyecto de restauración del parque enciclopédico elaborado por el Ayuntamiento. ¿Dónde está? Estudia el proyecto de restauración elaborado por el Ayuntamiento. 22 de septiembre de 2016. ¿Pero lo tienen o no lo tienen el proyecto? Aquí lo tenían. Y la Diputación dice que estaba estudiando su proyecto, una nota de la Diputación. Estudia el proyecto de restauración del parque enciclopédico elaborado por el Ayuntamiento. 22 de septiembre del 2016.
Un año después, la Diputación da Coruña confirma que aprobará este año el pasatiempo, año 2017. Antes del 31 de diciembre del 17, manifestado por la Diputación, el convenio estará firmado en relación al proyecto que estudiaron, que supuestamente ustedes habían elaborado, pero que dicen que no es proyecto. 19 de febrero del 2017, Betanzos ultima aún la petición de proteger el pasatiempo que acordó tramitar en el 2011. Tras el desplome de un mural, otra vez un desplome, el Ejecutivo dice que presentará la próxima semana el expediente, a febrero del 17. Esta es curiosa. 21 de enero del 16, precisamente, el concejal de Obras, el señor Vázquez Lorenzo, inaugura unhas xornadas para declarar Vic o pasatiempo logo de dicir que non está a favor. Naquel debate, ven un enlace que se podía escuchar esta intervención, o voceiro do Goberno local e concelleiro de Urbanismo, Antonio Vázquez Lorenzo, resistíase a iniciar o proceso para declarar Vic a Horta de Don Xoán, aducindo que implicaría afeccións urbanísticas en todo o Carregal. 26 de mayo del presente año, acuerdo entre el actual gobierno municipal, regido por su predecesor, por el señor García, en el que Xunta de Galicia y Concello llegan a un acuerdo con 3 pasos. Iniciar y agilizar el expediente de declaración Vic, un compromiso de participar en la elaboración del proyecto, ese que supuestamente decía la Diputación con ustedes que estaba elaborado, participar en la elaboración del proyecto, dando todo el apoyo, dando todo el soporte técnico, y un tercer paso, la búsqueda de fondos para completar la cantidad necesaria para rehabilitar o restaurar el parque de pasatiempo. Un acuerdo que fue adoptado entre el anterior alcalde y, en este caso, la Consellería y la Xunta, porque también soy consciente y soy conocedor de que tuvo una reunión con el presidente de la Xunta de Galicia en el que se trató este tema y se llegó a ese acuerdo. Yo les decía en el anterior pleno, las relaciones institucionales tienen que ser siempre buenas. Y le hacía referencia a lo que le había pasado con el Consejo de Educación. Puede ser un detalle menor, mayor, como cada uno lo considere. Ustedes, y en defensa de no sé qué, han salido entre el pleno ordinario pasado y han salido cargando tintas y volviendo a romper relaciones con la Administración autonómica. Además de quedar demostrado que ustedes, como decía el portavoz nacionalista, no han cambiado ni las formas ni la actitud. Y han mentido en muchas situaciones con respecto a lo que es el pasatiempo. Por eso, desde el Partido Popular, ya en el pleno pasado, aunque ya se votó y ya salió una reprobación aprobada, continuamos y seguimos manifestando que ustedes han actuado con mentira, con engaño, y que las formas y las actitudes, como decía algún portavoz, han cambiado. De momento nada más y muchas gracias. Voceiro de Betanzos en Común, ten a palabra. Señora alcaldesa, vou a empezar, xa que estamos con cronoloxías, nos gustaría comenzar xa índonos máis para atrás e buscando culpables da situación do pasatempo, pero vamos buscar a situación do pasatempo non como a parte que está agora, sino a súa totalidade. Porque hai cousas que non se teñen comentado en Betanzos e que sí que se debían de falar tamén e se deben de saber, non? E é o feito de que, dende a morte de Don Xoán, as hortas ou pasatempo quedaron esquecidos, pero non esquecidos pola cidadanía, quedaron esquecidos pola propia familia. Partamos deso. A propia familia sucesora, non os irmáns, pero a propia familia vendeu todo o vendible por vender do pasatempo. Falamos de Bustos, falamos dos propios Leóns, a celosía que cerraba todo aquelo. Eso todo foi expoliado, e así expoliado, inda que era propiedade deles, pola propia familia. E está ben decilo, porque a veces non se di, e si Don Xoán e Don Jesús eran bellísimas personas, tamén hai que ver que parte de culpa teñen en outros lados tamén. Non é cuestión de deixar de lado eso, e non os culpo de todo, repito. Eles era propiedade deles e fixeron o que puideron ou souberon con ela. Igual que no ano 40, cando pasou esa carretera partindo o pasatempo en 2, naquel momento a corporación permitiría que se fixera eso. Evidentemente non podo saber polo tempo que era como se fixo aquelo,
supoño que se decidiu e por ali pasou esa estrada que é parte do continuo da degradación do propio pasatempo. Chegados os 80 se fixo a barbaridade de mercar por parte do Concello aquelo, que era dentro da lógica, senón de arrasar co que quedaba do estanque dos Papas e da parte de abaixo, o pouco que quedaba que podría ser revisable para poder amañalo e consolidalo, e todo a merced de, entendemos que unha especulación urbanística que pudera salir mellor ou peor, foi cando quedou o pasatempo mermado á parte que está hoxe en día como está. Seguimos con esa cronoloxía e digamos que se fixo o amaño, entre comiñas, que se fixo, entendemos que para xustificar todo o que se desfixera abaixo se fixo unha intervención. Naquel momento se entendeu que era boa, visto co tempo e as intervencións que se fixeron foi errónea en moitos aspectos, pero bueno, se fixo esa intervención. As seguintes corporacións foron mantendo esa liña, quere decir, non pode haber un culpable solo, porque aquí desta administración do PSOE, na súa época, ao paso do Partido Popular polo Concello, nesa época tampouco se declarou o BIC, nin se fixo nada excepcional polo pasatempo, e as intervencións, tamén houve intervencións moi dubidosas por parte do Partido Popular no parque, na parte histórica, que non beneficiaron precisamente a que este mantuvera a súa presencia estructural. O pasatempo, o sistema que ten de construcción tampouco é, digamos, un sistema consolidado como unha arquitectura que poidamos decir que ten un proxecto. A veces hai cousas que están feitas como están feitas, con barro, cachote, e con o primeiro dos primeiros sitios, ou o primeiro onde se usou cemento Portland, evidentemente non ten as calidades que pode ter hoxe en día e é susceptible de que poida caer moitas partes del. Mais alá do feito de que se intervilla ou non para intentar consolidar a pasarela de acceso, era esa posibilidade, ou o feito de pechalo todo, non quere decir que non se poida intervir dentro. E aí sí que temos que decir que a lentitude das administracións en xeral, dende o Concello, pasando pola Diputación e a Xunta, ocasiona as cousas que están pasando agora. No primeiro derrube, neste segundo, no primeiro derrube podía pillarnos, entre comillas, repito, porque xa estaba avisado por parte da propia asociación que hoxe en día traballa ali, de esa posibilidade de derrube de partes do propio pasatempo, podía pillarnos de improviso, pero na segunda non nos pode pillar de improviso, e además nos pilla intervindo nela. Erróneamente debería de dar unha explicación quen mandou intervir, de que datos técnicos ou temas técnicos ten para saber que esa intervención se fixo correctamente e por que caeu. Si se fixo correctamente e por que caeu. Ao final vimos o que comentábamos no pleno anterior, e é o feito de que a burocracia e a lentitude das institucións van contra o propio pasatempo. O pasatempo se está caendo, e se está caendo, sobre todo, evidentemente, é unha zona moi afectada por temas de humidades e temas así, e vai ao seu ritmo e a administración vai a outro. Non pode ser. Debemos de poñer todos un pouco máis de nós e acurtar os períodos de burocracia, pero se alongan unhas veces por intereses políticos e outras por trifulcas entre administracións que nada veñen a conto. A min o feito de que a Xunta este ou non este enfadada co goberno local, con perdón, me dá igual, como betanceiro que me jode, por decirlo unha palabra, é o feito de que a Xunta non interveña, non diga nada, ou se queda a expectativa de ver o que lle pasa á corporación ou ao goberno local co tema do pasatempo. É un ben galego, e como tal ben galego, máis alá de que sexa BIC ou non sexa BIC,
sí que importa, evidentemente, a nivel legal, pero a nivel Xunta de Galicia non pode pasar desapercibido o feito de que é algo tan importante o pasatempo para Galicia como poden ser outras moitas construccións que hai por Galicia adiante e nas que se intervén habitualmente e con participación da Xunta sin que sexan BIC. Entendemos que hai que espabilar todos neste aspecto e agora, cando falábamos do tema de que o parole, que estes plenos poden valer para o debate sobre o tema do pasatempo, pero realmente non lle van a aportar nada á solución do pasatempo. E nós o que queremos ver é que as administracións se impliquen. E o que agora mesmo están facendo ben é a feito de que hai cidadanía que está presionando para que se axilicen eses tempos e se espabile para amañar e consolidar o pasatempo. Hai que consolidar de principio toda a estructura. É así, porque non é só o tema do propio, o sea, os rollos que foron caendo agora. Estamos falando das covas, estamos falando de outras moitas estruturas que están en serio perigo e seguramente incluso para a propia xente que pode visitalas. Habrá que intervir para consolidar mínimamente todo eso para despois poder intervir realmente nel. E iso, evidentemente, fai falta colaboración por parte de todas as administracións e deixarse de caralladas. Sabemos que veñen as eleccións e é moi interesante guardar cousicas para que uns meses antes se publicita bombo e platillo que a Xunta nos vai dar pasta e xa está efectivamente, a Diputación nos vai dar pasta e xa está efectivamente, e o Concello mismo, nós, na parte que podíamos, sendo intentamos que en todos os orzamentos que se presentaran houbera partidas económicas importantes e interesantes para o pasatempo, pero que se executen a un ritmo máis acelerado, porque creemos que realmente sí que se pode facer e se pode acelerar eso por parte de todos. O sea, ao final, para rematar, o único que hai que facer é espabilar a todas as administracións para que traballen e funcionen como Dios manda e espabilen no traballo de amañar eso. Bueno, por agora, nada máis. Ben, voceiro do Goberno ten a palabra. Por unha banda, o feito de que se están repetindo argumentos que se plantexaron no primeiro pleno e, evidentemente, que eu non vou a repetir o que xa se manifestou informando da situación que se viveu con este último derrubo, aínda que se pretenda caricaturizar de forma global a acción do Goberno, nós evidentemente amosamos a nosa disconformidade con esas formas de decir e ao mesmo tempo unha utilización permanente que fan algúns dos voceiros que de que este Goberno minte, este Goberno non minte, e probablemente algún dos voceiros si sexa os que minten e terxiversan as accións deste Goberno buscando proveito que, bueno, eles saberán para onde o queren conducir. E, de todas maneiras, a que é máis sorprendente, e xa en outra ocasión aconteceu, é a intervención do Partido Popular. E é sorprendente porque empeza con dúas datas e fala 2006, coincidindo na acción de goberno por unhas plantexamentos urbanísticos na zona do pasatempo e logo xustamente continúa no 2012. Hai un período intermedio que é 2007-2011 que non sei se se lembran que gobernou o Partido Popular en Betanzos e todas esas cousas que estiveron solicitando desde o 2012 hasta o día de hoxe, 13 de novembro do 2018, puderon habelas levado a cabo. Pero xa que inciden con eso e é repetición de outros plenos anteriores onde se manifestaron da mesma maneira en este sentido, pois evidentemente obliga a este goberno e a este voceiro a acudir tamén a tempos pasados, porque se se retrotrae ao 2006, pois podemos empezar no 2007, 2011, que é o período que gobernou o Partido Popular en Betanzos, e cando este goberno no 2011 toma posesión e ve o estado do pasatempo, a vegetación e as zonas verdes, realmente, non sei se se lembran ou tiveron algún reportaxe fotográfico de aquela época, pero eso sí que amosa un estado de abandono, pero de abandono global, non de abandono ou de falta de previsión en algunhas accións,
que non era xa eso a cuestión que tiveron en aquel momento, sino que era de abandono global. E, ademais, pretendendo utilizar unhos investimentos que se produciron en esos anos do chamado inicio da crisis, o Plan E, invisten 400.000 euros en desenvolver unhas accións que creemos totalmente innecesarias en torno ao campo de fútbol, con as esplanadas de Zahorra e unhos revestimentos da pasarela de ferro con madeira, que agora, e outra das cuestións relevantes, necesitan uns mantenementos importantes. Entón, creo que a acción do Partido Popular en canto a positivo ao pasatempo simplemente se remite a reclamarlle a outro goberno que faga o que eles en 4 anos tuveron a deixadez total. Este goberno, e con as capacidades que había, porque ademais este goberno tivo que facer frente a unha débeda perto dos 4 millóns de euros, algo que no período 2011-2015 limitou sustancialmente todos os investimentos, absolutamente todos, e a parte de outras necesidades que ten a cidade de Betanzos, aínda que o pasatempo sexa importante por o seu patrimonio histórico, pero ten outras necesidades que tamén hai que atender. No pasatempo leváronse a cabo moitas accións e, esencialmente, en pavimentacións, en canalizacións, en sumidoiros e en evitar que as escorrentías de auga que se producen cando hai choivas poidan provocar daños maiores por que se poidan producir charqueiras e iso debilite algúns muros que xa vimos de que maneira están feitos e que é unha construción de unha mampostería bastante pobre. A partir do ano 2015 e con outras propostas e con outra situación económica, o Concello, e con a responsabilidade que ten, inicia un proceso para buscar unha rehabilitación integral, encargando inicialmente un traballo que estivo elaborado por arquitectos, restauradores, escultores e paisaxistas, no que se plantexa que fagan unha diagnose e unha proposta de actuación que se chamase proxecto, ou de outra maneira, creo que é o menos relevante, pero un documento que sirva non só para que desde o Concello teñamos un coñecemento máis ou menos pormenorizado da situación, senón que ao mesmo tempo sirva para que desde o Concello se busque financiamento para conseguir a rehabilitación deste espacio. Porque o financiamento, todos sabemos que non é unha cuestión menor, e que o Concello non ten capacidade inicialmente para acometer unhas obras de rehabilitación integral deste espacio, e todos sabemos tamén que conseguir o financiamento e chegar ao acordo de firmar os convenios leva o seu tempo, leva un tempo importante, e así se acadou un compromiso da Diputación de aportar perto dos 600.000 euros, unha aportación do Concello de 150.000 máis 50.000 do remanente do ano 2017, e con eso se pretendía facer non toda a rehabilitación, pero sí unha parte importante da rehabilitación. En un acordo que sí é verdade que non está escrito, pero sí é un acordo, que está, además, creo que por dúas persoas relevantes das dúas administracións, que era o alcalde de Betanzos, Ramón García, e o conselleiro de Cultura, e ademais en algunhas entrevistas que tiveron, tanto en Diputación como no Departamento da Dirección Xeral de Patrimonio, estaba presente algún outro técnico do Concello tamén importante, quedou perfectamente claro, aínda que non houvese un documento escrito, que ao paralelo que se estaba tramitando a declaración de Vic, a Xunta se comprometía a facer unhos pliegos para a redacción de un proxecto que tamén se comprometía a facer a Xunta. Evidentemente que os seus técnicos non podían ocuparse de facelo porque terían outras tarefas, pero que sí iban a proceder a contratar a rehabilitación deste proxecto. E é máis, como en este ano a Xunta carecía de un orzamento para poder financiar ningunha axuda ao pasatempo, precisamente se comprometían
a estes dous apartados. Un, que era a redacción dos pliegos, e outro, a redacción do proxecto. Inicialmente, para esa cantidade establecida de 750.000 euros, e iso si o fixo a Xunta, que é trasladar a outro goberno, a outra administración, reclamarlle ese 1,5% cultural para poder acometer a segunda fase, que tamén era o compromiso da Xunta, e con unha particularidade dese 1,5%, o Concello tería que aportar un 25% e a Xunta comprometíase a que fose o 12,5%. Cada administración dese 25% poñería a mitade. Por tanto, ocurriron uns feitos que xa se manifestou no pleno anterior, non eran desexables, que se seguiron indicacións dos equipos técnicos que estaban traballando e que precisamente iban a valorar a situación deste do templete para ver que aportación técnica facían para a súa aprobación por parte de autorización por parte de patrimonio e proceder a estabilizalo da forma que, bueno, pues que nesa proposta se entendía que podía ser, e proceder a unha rehabilitación que, evidentemente, cos 750.000 euros non podía alcanzar todo, pero sí podría alcanzar unha parte importante, esencialmente, no sentido que se había plantexado que era por terrazas e actuando en primeiro lugar nos estanques e nas zonas onde a humedade pode causar un maior problema ás estruturas coas que está en contacto. Pero, por unha circunstancia de outra visita, trasládasenos á alcaldesa de Betanzos e a este concelleiro, porque en aquel momento tamén estaba ali presente, por parte do delegado territorial da Xunta na provincia da Coruña, nunha visita ao casco histórico, que en ningún momento a Xunta se había comprometido á redacción do proxecto, algo que verdadeiramente nos deixou extrañados, aparte da mayúscula sorpresa, porque levábamos 6 meses contando con que isto estaba avanzando, e a máis, con a visita de algún dos técnicos da Dirección Xeral, se nos manifestou que estaban redactando unhos pliegos. Se estaban redactando unhos pliegos, desde logo non creo que fora para outra cousa que non fora a redacción do proxecto, pero que estaban sin rematar a redacción dos pliegos. E isto é de fai 6 meses, por tanto, en 6 meses creo que hai tempo a redactar os pliegos e a comunicarnos que se non poden facer o proxecto, que faga o Concello. Evidentemente, unha vez que xurde isto, o Concello comprométese á redacción do proxecto como non pode ser de outra maneira. A partir de aquí, van caendo en cascada unha serie de accións políticas de distintas administracións na que cada unha debe ver a súa visión política de algúns asuntos, pero o Concello de Betanzos sigue tendo a mesma, que é cumplir unhas pautas, confiar en unha administración da Xunta de Galicia que non actuou como queríamos que iba a actuar e de forma autónoma, evidentemente, xunto coa Diputación da Coruña, que si ten comprometido unha cantidade económica, procederemos á redacción do proxecto e a iniciar as obras de restauración o antes posible, unha vez que teñamos a autorización da Dirección Xeral de Patrimonio. Manifestáronse unha serie de descalificacións e demais cousas que é fácil de facelo desde os gobernos, desde os grupos da oposición, evidentemente, porque, como facía o voceiro do Partido Popular, cando estaban no goberno non o fixeron, e logo, cando están na oposición, todo ten que facer o goberno que eles acaban de deixar. Pero a acción do goberno municipal, con toda a lentitude que ten a administración, e iso se dixo así, pero que é así, e iso vémolo en calquera concello da contorna e en concellos grandes de aquí próximos a Betanzos, onde se ve a gran lentitude que hai en distintas accións e xestións. Entón, resumindo, o goberno está facendo o que é capaz de facer e nos tempos que é capaz de facer, que é tratar de xestionar a parte administrativa e a parte económica do financiamento. A partir de aquí,
Que ocorren feitos desgraciados tamén é verdade e recoñecemos que non é agradable, non xa por nós, sino polo propio instalación en sí mesma. Nada máis. Ben, pois, rematado o debate, eu si quería facer unha aclaración engadida o que acaba de declarar o voceiro do Goberno. En canto a esas supostas acusacións de mentiras e de insinuacións que se fan na exposición de motivos da moción de urxencia do BNG en concreto, que fala de que se enteraron polas redes sociais do acontecido, eso non é verdade. Eso sí que é mentira con mayúsculas, porque esta alcaldía chamou a todos os voceiros e chamounos dende o seu móvil, o cual é moi fácil de comprobar, e todos terán chamadas do meu móvil gravadas un detrás do outro. Nun primeiro momento só puiden contactar con dous, que foi o voceiro de Betanzos Novo e o voceiro do BNG, precisamente, e non nin co voceiro de Betanzos en Común, que si despois, un tempo despois, estaba nunha xuntanza e me devolveu el a chamada, e co voceiro do Partido Popular, que estaba nunha reunión en Madrid, e que a media tarde aproximadamente tamén me devolveu el a chamada. Pero o voceiro do BNG en concreto e o de Betanzos Novo, si falei con eles nun primeiro momento, si se enteraron pola miña palabra. Ademais, nas redes sociais a noticia chegou porque chegou a través do Concello. É dicir, o Concello non ocultou nin enganou en ningún momento, e iso sí que quero que quede claro, que esta alcaldía chamou aos 4 portavoces, non a 2, aos 4, e que en concreto do BNG, que me sorprende moitísimo porque manifestou unha chamada que se estaba enterando nese momento por min, e agradeceu a chamada. E ben, a isto simplemente engadir que non me cabe dúbida ninguna que todos os membros da corporación e os betanceiros e betanceiras en xeral queremos o mellor para o pasatempo, que este goberno loitará porque polo mellor para o pasatempo e tratará de buscar consensos con todas as administracións. Non hai ningunhas relacións rotas nin nada que se lle parece, e que seguiremos, como decía o voceiro, buscando financiación en todas as administracións. Si temos comprometido coa Diputación, coa Xunta tiñamos outro tipo de compromiso, que era a elaboración dese proxecto. Acabámonos de enterar, como decía el, na visita do delegado, que non o van a facer aí o Concello, pero trataremos de seguir, trataremos de que a Xunta si se implique na segunda fase, como tamén era o seu compromiso, non me cabe dúbida de que todos buscamos o mellor e a rehabilitación integral do parque. Pediu a palabra, me parece, por alusións. Por suposto, ten un minuto. O que non deixa de ser certo que no momento que vostede me chama esta información xa estaba publicada nas redes sociais. Bueno, podemos poñernos a pelear polos minutos da chamada e da publicación nas redes sociales oficiais do Concello e demais. En todo caso, a exposición de motivos fala da mentira sobre o percance de en que momento cae ese elemento, que é unha mentira que non foron capaces de rebatir e que está documentado por xente da Asociación de Amigos do Pasatempo que se produciu nun momento diferente ao que vostedes dixeron. E, se quere, lea ese parágrafo. Sí, Parecenos totalmente fora de lugar que tiveramos que enterarnos polas redes sociais do acontecido. Sí, eso non é verdade. A frase inteira, por favor, prosiga. E que ni sequera se convocase unha comisión informativa para dar conta do sucedido. E aí vou. Temos plenos extraordinarios, temos unha comisión de patrimonio, unha comisión sobre o pasatempo. Este grupo pediu un lote de documentación sobre o alcance que ainda non se nos entregou. Sí, e a eso é o que nos referíamos nesa moción, porque na altura de redactala xa estaba todo solicitado. E o que nos parece fora de lugar é que veñan facer vostedes de oposición a este pleno, en lugar de explicar plazos concretos, medidas e demais. E volvolles pedir
por unha vontade de construir, de buscar eses acordos que acaba de decir que queren buscar, pero que non se lles vea intención, cambian as actitudes. Engrandece recoñecer que se comete un erro e pedir desculpas, pero bueno, xa só co primeiro. Pediu a palabra, non? Ten un minuto. Sí, un minuto, agradezo simplemente por el tema de descalificativos que se hacía mención. Cuando yo hablo de que se miente, sigue por el portavoz socialista, cuando yo digo de que se miente, evidentemente lo hago en base a que primero había la existencia de un proyecto que venía manifestado por la propia Administración Provincial y luego resulta que no había proyecto. Entonces, evidentemente, si eso no es así, es una mentira. Cuando se habla de mentir, creo que es algo además que todos los grupos aquí lo hemos manifestado en diversas ocasiones y, bueno, pues evidentemente, pues, si no gusta ese descalificativo, pues podemos convertirlo en que ustedes entonces desvirtúan lo que es la realidad. Yo lamento de verdad mucho y lo lamento realmente y me parece que lo lamentaremos pues el resto de grupos que estamos aquí, porque al final tampoco nos ha dado ni una sola explicación ni una sola aclaración de lo que se venía a tratar hoy en este pleno, sobre lo sucedido, y se ha tirado, como siempre, el balón hacia afuera. Yo no voy a entrar en comparativas, Un minuto es un por minuto. alusión. No puede comparar más de 30 años de gobierno con respecto a tal. Lo sé, señora alcaldesa, pero... Fue moi generosa con Sí, lo único que lamento es que no se diera respuesta y aclaración a lo que se cuestionó en las mociones de los tres grupos. Xa se diu na primeira intervención do pleno pasado. No se contestó a nada. Señor secretario, punto seguinte.